Moitas grazas a todos e a todas pola vosa presenza. E agora continuamos as sesións, continuando o que foi a presentación da mañá, que, como pudestes comprobar, foi unha presentación máis de carácter xeral, conceptual en moitos casos, e de presentación das grandes cuestións ou de algunhas das grandes cuestións que atinxen a comunicación e a sociedade de información e do coñecemento e o ámbito específico das industrias culturais. E despois eu intentei presentar con un certo, cunha certa visión. Os compañeros dime que optimista, eu digo que hai bazas para xogar o partido, que eu sempre repito iso, non? E se queremos, renunciamos ao partido, pero que hai bazas para xogar o partido. Que este país ten unha potencialidade obxectiva, que ten ámbitos onde podemos e non temos que ter complexos diante do futuro, que temos unha capacidade creativa obxectiva, entre outras, por exemplo, no ámbito da literatura, como seguramente fará alusión a iso o editor Manuel Bragado, que temos, ademais, nese ámbito da literatura e da edición, mesmo exemplos de autores e autoras recoñecidos mundialmente e con obra publicada como antes nunca, noutro tempo nunca houbo, publicada noutras linguas e noutros espazos culturais premiadas e recoñecidas neses espazos e, por tanto, temos, como dixen antes, bazas para xogar o partido. Podemos renunciar a él e conformarnos cas subvencións ou podemos renunciar a esas caxatas e apostar por nós mesmos. Niso é no que estamos algúns e eu sei que hai razóns abondo para o pesimismo, pero tamén intentei suliñar hoxe pola mañá algunhas razóns para un certo optimismo, inda que sexa un optimismo gramsciano da vontade, non? Nesa liña, eu sei que compartín moitas horas e moitos soños con Manuel Bragado. Hoxe nos acompaña Manuel Bragado, que é a primeira das intervencións do que chamaríamos agora debullar sectorialmente a realidade da cultura galega, das industrias da cultura, das empresas da cultura, do negocio da cultura en moitos aspectos, e empezando polo mundo editorial, que no marco simbólico da comunicación e das empresas da comunicación representa a tradición, a memoria histórica, o referente ao canon, o pasado, toda a tradición que significa unha cultura ou unha alta cultura. Manuel Bragado non o vou presentar aquí, porque pola miña banda sería unha impertinencia. Por outra banda, se teñen vostedes na carpeta que o Consello da Cultura nos dá, biografía de todos nós, e entre eles a biografía de Manuel Bragado, editor. Iniciamos alá polo ano 88, así debeu ser. Eu dirixía a Edicións Xerais de Galicia e entrei en relación con el a través dunha experiencia pedagóxica moi bonita, que era a Revista Galega de Educación. El era un dos mestres dinamizadores, activos, con visión de futuro, e, ademais, que compartíamos naquele momento na ilusión de algo que seguimos compartindo, que é a necesidade de construir o país ou axudar a construir o país, para ser humildes ou para ser realistas, axudar a construir o país dende a sociedade civil. Moitos creemos que a política, o mundo da política, iso que chamábamos eufemísticamente hoxe pola mañá estrategias de futuro é fundamental, pero ao mesmo tempo é necesario que exista unha sociedade civil que sosteña iso, porque senón todo o planteamento teórico que poidamos facer non sirve de nada. Non sirve de nada de que mañá poñamos en circulación leis e poñamos en circulacións proxectos legislativos, etc., se realmente non hai unha sociedade que terme deles e que ademais os poña en marcha, o empuxe e exixa unha sociedade crítica, unha sociedade exixente, non unha sociedade pasiva e conformista. Por tanto, os dous iniciamos xuntos, casi na mesma época, o camiño da edición. El incorporouse comigo como director de edicións estes son os señores que estaban debaixo da árbore e que agora me prometeron que virían e veñen puntualmente e agradecemos yo, señores e señoras. Ben, pois
incorporamos xuntos naquel proxecto. Bueno, compartimos moitas horas e moitos soños. Eu, a imaxen que teño unha das imaxes que teño de Manuel Bragado é unha tarde que eran as 8:00 da tarde, sempre o conto 9 da noite, non sei, e saíamos e ele estaba no seu despacho, eu saía e dicen, Manolo, veste? E dime, el, levo un rato diante do ordenador pensando que isto noso é unha fantasía. E é certo, é unha fantasía, pero unha fantasía que está aí. E unha fantasía que dende aquela foi medrando, que vimos medrar, que contribuímos a que medrase, que contribuímos a que medrasen tamén os autores e as autoras, e creo que contribuímos a que medrasen os lectores, e mesmo a que saísen adiante outras editoriais, outros proxectos editoriais, que algúns deles mesmo naceron da nosa man, ou polo menos sacaron de nós, e depois tiveron vida propia e exitosa vida propia, non? Eso é algo que nos ilusiona, que nos ilusionou durante moito tempo, que compartimos moito, e despois eu, cando fun a outros labores, pois el quedou á frente de Edicións Xerais de Galicia, onde eu creo que leva 30 anos, tranquilamente, ao frente dun proxecto editorial que non necesito presentar, que todos coñecedes, que madurou, que agrandou, que explorou novos camiños, que sigue explorando novos camiños, que camiña no territorio de edición xeralista. E entón temos a oportunidade, a ocasión de falar con un editor que coñece prácticamente todos os paus e todos os posibles camiños da edición. E, por tanto, podemos un pouco compartir con el despois a reflexión de onde vai todo isto, onde pode ir todo isto. E que, ademais, é dos editores que non só traballan e producen, senón que reflexionan sobre o seu traballo, o seu blog Bretemas e outros traballos de análise e de estudio sobre o mundo editorial e sobre a industria da edición, incluída a súa responsabilidade durante un tempo ao frente da Asociación Galega de Editores, demostran como estamos diante dun editor que non só fai o seu traballo editorial, pensando no mercado e pensando no que é unha editorial como centro de xestión de cultura e coñecemento, senón que tamén reflexiona sobre o que iso significa na construción nacional dun país. E nesa idea da construción dun país que compartimos é como lle pedimos que se incorporase a este debate da industria cultural galega no horizonte do ano 2025, que é unha maneira de pintar un horizonte como outro calquera, e no fondo é unha maneira de decir, vamos a falar que está pasando, como o vemos, e como podemos compartir un debate con compañeros e compañeras alrededor do mundo do libro e o mundo da edición. Manolo, gracias pola túa colaboración e tes toda a palabra para ti. Moi boas tardes, moi boas serán. A verdade é que Víctor sempre é tan xeneroso comigo e expresa un afecto que compartimos desde hai moito tempo. Eu, sin máis protocolos, porque sei que temos pouco tempo, vou ir ao grao. A miña exposición vai ser un pouco, primeiro, unha saudade, logo un diagnóstico e despois unhas medidas prospectivas. Eu non podo esquecer que foi neste espazo do Consello da Cultura Galega onde hai 18 anos desenvolvemos bastantes das reunións do Grupo de Traballo de Lingua e Cultura que, coordinado por Carlos Casares, elaborou aquel documento que se chamaba Galicia 2010, un fermoso proxecto de prospectiva sobre a Galicia das décadas de entre milenios que estaba financiado polas Caixas de Aforros e polo Banco Pastor. Descansen en paz. Aquel espírito estratégico perdeuse no país, como tantos outros valores, sendo moi de agradecer que o Consello da Cultura Galega convoque os profesionais da nosa industria cultural para obrigarnos a repensar o presente en clave de futuro dos nosos sectores, da nosa cultura e da nosa nación. Inevitablemente, comprenderedes que acudín con curiosidade a reler o documento que eu preparara sobre el libro de edición naquel Galicia 2010, un texto que lembro que utilizamos despois como material de base para confeccionar os primeiros borradores da Lei do Libro e da Lectura en Galicia, que sería aprobada por unanimidade a finais do ano 2006.
outro dos consensos forxados aquela década de entusiasmo previa a debacle da crise que comenzaría para o noso sector no ano 2009. Comenzaba aquel documento, o documento Galicia 2010, lembrando o carácter militante dos editores galegos que en 1975 publicaron 68 títulos que se comparaban cos 1231, utilizando as referencias de ISBN, que en galego se publicaron no ano 1998 e que nos cualificábamos de chimpo de xigante. Cifra, a de hai 19 anos, moi próxima aos 1211 do ano 2016, último do que temos datos avanzados polo Ministerio de Cultura. E a primeira conclusión é que, máis ou menos a nivel de volumen de edición, estamos como hai case 2 décadas neste pasado ano. Dábase conta dunha facturación de 2.300 millóns de pesetas, que na moeda actual son 13 millóns de euros, e do funcionamento de 24 editoras que ocupaban a 322 persoas. Agora, aproximadamente, facturamos ao redor de 22 millóns de euros, ocupamos ao redor de 200 persoas e ao redor de 40 editoras poden decirse que teñen certa actividade en Galicia. O informe estendíase en recoller outros datos referidos á tipoloxía de edición, na que se salientaba a forte dependencia do sector do libro de texto e do ensino universitario, que supoñía en 1998 o 35 ou 50% dos exemplares e o 30% da facturación, mentres que a edición literaria apenas supoñía o 12% da produción e o 18% da facturación. Datos, como comprenderedes despois que vamos a ver outras táboas, que pouco difiren da actual década. O informe abordaba despois as carencias do sector, fragmentación do sector, escaso recoñecemento institucional, ausencia de promoción nos medios de comunicación pública, deficiencias da dotación bibliotecaria, para seguir propoñer 10 actuacións estratégicas para o sector do libro e da edición. Eu, máis ou menos, vou tratar de emular aquel informe e dar uns datos do estado da situación actual e logo propoñer 10 medidas que podan recuperar aquel tempo de entusiasmo que vivimos hai 2 décadas. Eu o primeiro que quero afirmar, e o levo facendo dende hai ben tempo, é que estou convencido que o sector editorial galego como conxunto da edición internacional vive arestora un proceso de hibridación tanto da creación do soporte como das súas formas de distribución dos contidos. Non hai unha singularidade do caso galego no que, digamos, a problemática central do noso sector, é que abordar o proceso de hibridación tanto na creación como na distribución dos seus contidos. Son factores de incerteza aos que no caso específico galego sí que se lle poden engadir algunhas circunstancias que poden mitigar nalgúns casos ou incrementar a incerteza noutros. Estou pensando na cuestión da devaluación económica que estamos sufrindo dende o ano 2008, o devalo demográfico, como a práctica desaprobación das políticas de fomento da lingua galega, sobre todo no eido educativo, que axudaron de forma decisiva ao desenvolvemento do sector ao longo do período autonómico. A edición no período autonómico, a que ven do ano 1980 á actualidade, non a poderíamos entender sin as políticas de normalización lingüística, sobre todo ao redor do sistema educativo. E hai unha segunda afirmación que fago con toda a contundencia, igual que creo que o sector está hibridado, que o noso sector retrocedeu especialmente a partir e de forma moi intensa a partir do ano 2010, que foi o ano que poderemos considerar récord da edición en Galicia. O sector editorial en galego, según os veredes que sempre vamos a utilizar 2 fontes, unhas fontes son as del Comercio Interior do Libro, que son os estudos anuais que por estimación publica a Federación de Gremios de Editores de España,
e as panorámicas da edición que publica o Ministerio de Cultura a partir dos datos do ISBN. En todo caso, o ano récord da edición en Galicia foi o ano 2010, donde se chegaron a publicar máis de 4.000 títulos en Galicia e onde se publicaron 2.544 títulos en galego. É o noso ano histórico. A partir de aí, pois, se veu producindo unha devaluación do conxunto do sector que probablemente, pois, podedes, non vou a entrar nos datos, pero que podedes comprobar nestas táboas que construín da produción e facturación de edición en galego e poñendo tres momentos. Digamos, como entramos, digamos, no último ano do goberno Fraga, no ano 2003, 2007, un dos anos centrais do goberno bipartito, e 2015, pois o último ano da segunda legislatura de Alberto Núñez Feijóo. Entonces, aquí vamos a utilizar moito estes tres períodos para entender que pasou na edición en galego. Indudablemente, o primeiro que pasou é unha diminución do número de títulos editados, tanto en Galicia como tanto en galego. Estos datos, sempre que de comercio interior, son datos de edición privada. Son, digamos, o que manifestamos os editores. Hai unha diminución de exemplares fabricados e hai, lóxicamente, unha diminución das tiradas medias. E se vedes a nivel de facturación do libro editado en Galicia polos editores privados, pois vedes que no ano 2003 aproximadamente 20 millóns de euros, no ano 2007, ano de entusiasmo, 31.890.000, e no ano 2015 pois hai unha reducción que supón aproximadamente un 16% nos anos da crise. O podedes ver que co libro galego, o libro en galego, que é unha das cousas que se descoñecen absolutamente, ten un nivel de resistencia superior ao libro editado en Galicia, é dicir, podemos despois facer interpretacións de cal é a razón desta resistencia, donde, a pesar de que de 2003 a 2015, a pesar das circunstancias, hai un incremento da facturación, e a facturación do libro en Galicia, que é un dato que se fai por estimación e con unha fiabilidade relativamente, desde o meu punto de vista, bueno, quizáis a determinar, a facturación do libro en Galicia diminuiu menos que a facturación do libro no conxunto do sector español. Os editores, a Federación de Gremios de Editores de España recoñece que entre o ano 2007 e o ano 2015 casi perdeu un tercio da súa facturación, que son 1.000 millóns de euros, que é unha cantidade verdadeiramente impresionante, 1.200 millóns de euros. E en Galicia, esa diminución polos propios datos da Federación de Gremios de Editores de España é aproximadamente da mitade, non? Bueno, pois nese sentido creo que é algo que nos pode pois crear certo interés sobre o que fixo o sector en Galicia. E por último, hai un dato que son o das cotas de mercado, que é o que supón a industria en galego, editorial en galego, con respecto ao conxunto do sector en Galicia. E é curioso tamén que, a pesar da crise, gañamos cota de mercado no noso mercado interior do libro. O libro galego supoñía o 13,69% no ano 2003 e agora no ano 2015 supón o 15,37%. E isto, bueno, pois a verdade é que pode ter o seu interese valorar cales son as razóns que están detrás disto. Hai este outro cadro que podedes ver que é un cadro moi
característico que é a tipoloxía da temática da edición. E aquí a verdade é que tamén nos dá unha radiografía do que éramos en 2007 e do que somos en 2015. A literatura supón no que editamos no ano 2015 por títulos un terzo, que é superior ao que supoñía no ano 2007. Por exemplares é o 17% e por facturación o 12%. Que, digamos que a literatura, que representa o elemento simbólico esencial na edición, indudablemente, a nivel do que representa a facturación do sector, ten unha participación menor que é o que ocupa a súa visibilidade social. O sector infantil e juvenil, que é o máis próspero de todos os sectores da nosa edición, significa, no ano 2015, o 40% do sector, é dicir, que é, digamos, o maior pulo, pero tamén supón o que máis incrementa os seus exemplares, o que mellor tirada media ten e, polo tanto, o que probablemente é máis rendible e proporciona máis marxen aos editores. E vedes que o libro de texto, pois que xa supoñía no ano 1998, hai 2 décadas, o 35%, pois pasou nada máis e nada menos que no ano 2015, que o último do que temos datos, a supoñer o 56,10% da facturación. É dicir, nós somos un sector que dependemos no conxunto do sector e nas cifras de facturación, especialmente deste ámbito educativo. E despois hai un devalar tremendo da edición especializada, que é a edición a nivel de investigación, de ciencias sociales, científico-técnica, lexicográfica, etc., que é probablemente froito do proceso de hibridación do libro impreso, da diminución do libro impreso, pois vai, digamos, perdendo unha importancia que tuvo no seu momento. Hai outra cuestión que a mí sempre me parece moi importante salientar, que o interese que os editores galegos tivemos por acompañar o proceso de hibridación que comezou a principios de século. E aquí hai uns datos que precisamente están extraídos, a maior parte deles, do Observatorio da Cultura Galega, que teñen a fonte primaria na Panorámica da Edición Española, e podedes comprobar cousas tan tremendas como que desde o ano 2010 ao ano 2015 o número de títulos impresos en lingua galega diminuiu case nun 60%, 58,34%, e no mesmo período aumentou a edición digital case nun 94%. E isto quere decir que polo menos hai un esforzo de presenza, de acompañamento do sector digital, a pesar de que supón apenas o 1% da facturación do conxunto do sector en Galicia. Porcentaxes de hibridación que nos anos 2014 e 2015 sitúan de que de cada 10 libros que se publican en galego, 3 son digitais e 7 son impresos, cando, pois, probablemente no ano 2010 solamente era un digital e 9 impresos. É certo que aqueles libros digitais do ano 2010 xa non son os libros digitais do ano 2015, porque no ano 2015 o 94% dos libros digitais son aqueles que aparecen no formato EPUB, os libros de formato líquido como todos coñecedes. Hai outra cuestión, e xa para rematar a panorámica e entrar en que é moi importante tamén que non identifiquemos que todos os libros editados en Galicia están editados en galego, que non identifiquemos que todos os libros editados en galego están editados en Galicia. É dicir, hai
aproximadamente o 30% dos libros editados en galego edítanse por parte de editoras estatais en Madrid ou Barcelona, e dos títulos editados en Galicia corresponden aproximadamente os editados en galego o 60%. Aí podedes ver a composición por idade, por anos. No ano 2010 era un 53%, e no ano 2015 o 61%, pero digamos unha media aproximadamente está ao redor do 60%. Vedes tamén outra cousa bastante impresionante, que o número de títulos editados no ano 2010 era de 4.754 títulos, é dicir, que en Galicia se estaban editando casi 2.200 títulos en diversas linguas. E iso, digamos, que ese volumen de edición, pois tamén, desgraciadamente, foi perdido no período de crise. E xa, por último, é inevitable, porque estuve pensando que este cadro non o debía facer público, pero despois pensei que era a verdade que é unha parvada, que en este entorno cal foi o papel da Xunta de Galicia no apoio a este sector que desde o ano 2006, desde a lei do libro da lectura de 29 de decembro, está considerado estratégico para Galicia. Eu fixen coa maior sutileza que puiden. Entonces, sumei as subvencións da Secretaría Xeral de Política Lingüística para materiais didácticos, as subvencións a traducción da Consellería de Cultura, que son subvencións puras e duras, e incluso lle sumei a compra de novidades de bibliotecas, que son os libros que se van a las bibliotecas públicas e polos que se entregan exemplares como calquera outra compra. Bueno, pensemos que todas elas, aínda que non parece sempre conveniente xuntar allos con bugallos, todas as axudas da Xunta de Galicia, o sector directas, do libro galego eran, no ano 2007, 2.554.000, no ano 2010, xa o segundo ano do Goberno Popular, 1.672.000, e no ano 2015, no último ano do segundo goberno de Núñez Feijóo, 510.000 euros. Entonces, aquí se poden comprobar cales son os recortes que se fixeron ao redor das políticas de lectura, recortes de aproximadamente o 80% dos fondos. Imaginádevos que en outros sectores estratégicos como a automoción ou coas políticas públicas de sanidade se realizasen recortes do 80%. Estes recortes defininos unha vez como unha amputación e pois os responsables do Ministerio da Consellería de Cultura realmente consideraron que era absolutamente inapropiado. Pero, bueno, en todo caso, sí que me parece interesante que as axudas públicas as relacionemos coa facturación do sector. É dicir, que supón a participación pública en cada momento. E, como vedes, pasamos dunha participación dun 11,61% co goberno bipartito, en un momento anterior á crise económica, a verdade que era importante, a un 7,96% o principio dos gobernos de Alberto Núñez Feijóo, hasta o 2,29% no ano 2015. En todo caso, é unha circunstancia a ter en conta. Vamos a poñer un cadro porque senón parece que queremos dicir outra cousa. Despois hai outro tema que tamén, xa para ir un poquinho máis rápido das axudas, que me gustaría comentar sobre a situación actual. Que as dificultades do mercado interior, estas que acabamos de ver, víronse parcialmente mitigadas polo desenvolvemento dun interesante mercado exterior para a edición infantil galega, o que abre un esperanzador camiño para o conxunto do sector. Isto é moi importante. É dicir, o sector, precisamente, cando se ve reducido na súa política interior, fai un esforzo importante de apertura cara ao exterior, e hai proxectos que todos coñecedes, como os que
como os proxectos de Mar Maior, da editorial Galaxia, ou como os propios outros esforzos probablemente menos sistemáticos de apertura da tradición literaria galega pois a outros mercados. Despois hai outra cuestión que non podo deixar de anotar, que hai outras políticas públicas que teñen tamén influído no devalar do sector, e singularmente foi a aprobación do decreto de plurilingüismo no ano 2009, que supuso unha diminución das posibilidades de facturación para o sector educativo en determinadas áreas, como a área de matemáticas ou nas de educación infantil, como, sobre todo, a duración da vixencia dos libros de texto a 6 anos ou a implantación no ano 2011 do modelo de gratuidade. Todas as políticas educativas ao redor do libro en un sector donde o 50% do seu volumen depende da regulación pública, como comprenderedes, é moi sensible. E, por último, hai unha cuestión que sempre aprendín con Víctor, que a estimar os nosos públicos, a estimar quen é o que os editores sempre soñamos que, igual que creo que os creadores, que aí fora haxa alguén agardando por nós, polo que lle imos ofrecer. E isto ten que ver en como estimamos a cuestión dos índices de lectura en Galicia. E mágoa que non teñamos informes máis detallados sobre os índices de lectura en Galicia, pero, bueno, gracias tamén ao Observatorio da Cultura Galega, que é o que está proporcionándonos pois os datos dos que carecemos, os datos públicos. O Observatorio da Cultura Galega estimou nun informe no ano 2014 como o público lector en Galicia eran 1.079.250.000 personas, que era apenas o 41% dos maiores de 7 anos. É certo que hai un 60% de maiores de 7 anos en Galicia que nada queren ver con nós, que teñen outros intereses, tanto no seu ocio como nas súas actividades, pero sí que temos en Galicia 1 millón de persoas que están aí fora atendéndonos. Bueno, pois, debullando ese 1.079.000 persoas, o 58%, según, insisto, o Observatorio do Consello da Cultura Galega, é dicir, máis de 600.000 personas, son mulleres. Entón, hai 600.000 mulleres que son as nosas lectoras, que recoñecen 265.000 delas que leen máis de 6 libros por ano. Entón, isto realmente, a mí me parece un dato extraordinario. 256.000 mulleres leen máis de 6 libros por ano, é dicir que aproximadamente estamos en 1.300.000, 1.400.000 exemplares de lectura en un país que produce en galego aproximadamente 2 millóns, vedes que no ano 2015 producimos 1.730.000 exemplares. É dicir, que hai un público para a nosa edición impresa aínda. Hai un público e ten esas características, e a verdade é que se eso unimos a que hai unha estimación de que hai 220.000 mulleres que forman parte que son socias de bibliotecas públicas en Galicia, pois creo que temos razóns suficientes para considerar de que aínda estamos establecendo un diálogo con posibilidades de futuro. E eu xa para rematar o diagnóstico paso ao que serían as 10 liñas estratégicas, que é o que posiblemente vos pode interesar máis. Vou nas citar, e en todo caso, se queredes, despois entramos en algunha delas. Eu creo que o primeiro reto que temos é o reto da visibilidade do libro e da lectura. É dicir, en Galicia ten que acometer unha
revolución lectora. E isto debe de formar parte dunha estrategia política e cívica na que a lectura debe de ser un vector do que forme parte. E insisto que falo de lectura, non falo nin de libro nin de edición, porque o libro vai a ter unhas manifestacións en soportes híbridos, uns libros serán impresos, outros serán digitais, dependerá dos tipos de edición. Eu creo que eso está perfectamente asumido polos lectores, de que seremos lectores de textos e de hipertextos, igual que utilizamos constantemente o teléfono e os libros impresos. Hai moitas medidas que se poden tomar para visibilizar o libro e a lectura dentro desa revolución e non vou entrar a debullar esa cuestión que, se queredes, podemos facelo despois. Unha segunda cuestión estratégica e para min esencial é o apoio á creación literaria. Si non apoiamos a creación literaria que é a peza básica para o sector editorial, que é a creatividade, é o talento, é o imaginario en todas as súas manifestacións, en as manifestacións de todos os xéneros, pero nas manifestacións textuais, hipertextuais e hipermedias, porque realmente non sabemos moitas veces cal será os xéneros do futuro. E apoiar a creación autoral é un labor que lle corresponde aos recursos públicos e o mecenado privado. E hai moitas formas de apoialo, por medio de premios, por medio de bolsas de creación, de estancias literarias, de intercambios, de presencia en clubes de lectura, é dicir, hai múltiples vías e aquí realmente, se fósemos a esas, digamos, que cantidades utilizan os poderes públicos en Galicia para apoiar a creación, estaríamos en cifras semellantes á da edición. A terceira cuestión ten que ver coa potenciación da traducción de todo tipo de contidos textuais non literarios. O mismo que é esencial apoiar a creación literaria, é esencial apoiar a edición non literaria. É impresionante que no ano 2015 non se publicou en lingua galega ningún título científico técnico. É certo que no ano 2016 Xerais e o Consello da Cultura Galega publicaron varios títulos deste carácter, que nós creamos unha colección específica de divulgación científica, etc. No ano 2015, ningún título. Realmente é difícil que unha cultura editorial poda ter futuro abandonando un dos eidos donde na edición internacional supón aproximadamente el 15 ou 20% de edición. A cuarta cuestión ten que ver coa empresa editorial. En 1978, cando se publicaban 68 títulos e cando os editores de Galaxia e Isaac Díaz Pardo en edicións do Castro, o editor Alvarellos, eran os editores daquele momento, pois eran auténticos profetas, auténticos editores militantes. A partir do ano 1980, coa autonomía, profesionalizouse o sector. Agora, compre facer unha renovación completa da empresa editorial e transformala nun obradoiro de contidos textuais e hipertextuais con edición preferente aos destinados ao sector educativo, á infancia e á mocidade. Eu estou convencido que eu non sei se xa serei capaz, porque xa, como decía Víctor, levo 3 décadas na edición e, bueno, pois, probablemente, pois, serán, non sei cantos anos traballarei máis no sector. Pero o sector se ten que reinventar. Porque a materia prima coa que traballaba, os textos, só existe nun 60%. Hai o 40% da materia prima nova que son os hipertextos. Seremos capaces de facelo o sector
editorial tradicional, como se nos denomina, bueno, pues deixo aí aberta a pregunta. A quinta cuestión ten que ver coa distribución. A distribución, hoxe a clave, e sobre todo a distribución do contido digital, é a clave do futuro das industrias da cultura mundializadas. Hai 3 empresas norteamericanas, estadounidenses, Apple, Amazon e Google, que monopolizan o 70% da distribución do contido digital no mundo. Do contido digital galego, a empresa Amazon, a pesar de que representa o 1%, representa o 90% da distribución do noso contido digital. Si non hai probablemente unha alternativa a esta distribución dos contidos por parte das empresas norteamericanas, estaremos sometidos ao que todos coñecedes como un réximen de monopolio con todas as supoñer sobre a creación. A sexta ten que ver coa librería. A librería é o espacio cultural e comercial que mantivo a edición do libro impreso pois ao longo do século XX. En Francia, o goberno de Hollande, non sei se ora o goberno ultraliberal de Macron, non sei que plans ten, sacou adiante un dos plans máis importantes de apoio á librería independente. Hai máis de 500 librerías independentes en Francia que contan con exencións fiscais moi importantes e, sobre todo, que contan con un plan de dinamización e de calidade. Eu creo que probablemente, se non facilitamos o acceso a este tipo de medidas, probablemente será un sector que ten un futuro aínda máis comprometido que o da edición. Despois está a séptima medida relacionada co tema da biblioteca. A biblioteca debería ser a primeira institución cultural de cada comunidade local, pero xa non estar especializada no acceso ao mundo do libro, senón o conxunto da información, da creación literaria e da creación digital. É dicir, non sei se hai que cambiarlles o nome, chamalas ou bautizalas como mediatecas. En todo caso, a biblioteca ten que ser a primeira institución cultural de cada comunidade local para que asegurar o acceso aos contidos en igualdade ás ciudadanías de todas as cidades. E eu creo que fenómenos das bibliotecas escolares que aquí en Galicia se están facendo realmente de forma modélica. Este fin de semana no Palacio de Congresos houbo unha reunión de máis de 1.000 personas, de 1.200 personas ao redor dos clubs de lectura das bibliotecas escolares, e unha vez máis, porque xa non é o que pasara o pasado ano, senón xa unha experiencia que se retrotrae ao ano 2004, cando empezou, e aí está Pilar San Pedro, que moito tuvo que ver nesa cuestión, demostra que é posible esa dinamización e que é posible asegurar un acceso en igualdade a toda a cidadanía. Hai unha oitava cuestión que pode ter moita importancia no futuro do sector, que é as posibilidades proporcionadas polos sistemas de impresión digital para manter e ampliar o catálogo do libro galego impreso, que é o que contribuiría por este procedimento a que en Galicia se establecese un sistema de edición baixo demanda e a manter o tecido editorial independente. Se queredes falamos desta cuestión, é unha posibilidade que as novas tecnoloxías proporcionan, facer tiradas con unhas cifras moito máis recortadas que impidan ou que eviten a existencia desos almacéns enormes que chegamos a ter os editores de libros impresos e que proporcionaban un custe elevadísimo e que, sin embargo, permitan un acceso rápido a textos do noso catálogo impreso. Como sería imprescindible establecer un plan de digitalización dos catálogos editoriais privados?
Os 1000 títulos digitais que hai en lingua galega fixéronse todos coa iniciativa privada, sen participación pública de ningún tipo. Debe de ser un dos países e das culturas únicas, de decir, todos os... Hai un interés extraordinario de todas as culturas, de todas as nacións, de preservar o seu patrimonio digital. É dicir, aquí en Galicia, se está facendo ese esforzo ao redor da Biblioteca Digital de Galicia, digitalizando fondos públicos, pero se deixa absolutamente fora a iniciativa do sector privado que ten, imaginadvos, 15.000 títulos vivos en catálogo impreso recoñecido polo sector. A novena ten que ver coa presencia do libro e a literatura galega no mundo. Esta é unha bellísima cuestión que xa naquel informe 2010, hai 2 décadas, se expresaba. Eu creo que é imprescindible establecer unha liña de fomento sistemático do comercio exterior do libro galego e da creación literaria na nosa lingua, con atención especial ás comunidades lusófonas. Isto realmente vense dicindo desde hai 2 décadas e realmente nunca se ten establecido un plan e unha estrategia que, desde o meu humilísimo punto de vista, eu levo expresado neste foro. No ano 2004 foi a primeira vez que o expresei, que é a creación dunha oficina de promoción da literatura e do libro galego no mundo, co obxectivo de visibilizar a oferta editorial galega, organizar a presencia institucional nas feiras internacionais do libro e manter actualizada toda a información digital sobre o libro, a literatura galega e o noso sector. Eu xa non me atrevo, porque a realidade sabemos que son temas xa máis complexos de falar da asistencia do Instituto Rosalía de Castro, de Cultura Galega no Mundo, que creo que esa sí que, en definitiva, sería unha medida máis global, pero canto menos unha oficina para a edición. O mismo que sería imprescindible apoiar o funcionamento dos centros de cultura galega existentes no mundo e coordinar a súa actividade coas desta oficina da promoción da literatura e do libro galego. E, por último, xa quero rematar, falando do sector estratégico. Facer efectivo o recoñecemento do sector estratégico como sector da industria cultural, a verdade é que ten graza, porque isto se expresou no ano 2006 por primeira vez, e, a pesar de que isto está na lei, nunca houbo ningún tipo de medida fiscal nin medida económica por parte do IGAPE específica que contemplase o sector da edición en Galicia e en galego, que se remitía a Consellería de Cultura. É dicir, levamos aínda 2 décadas reclamando a nosa condición de sector económico. Estudios como este, ainda que son cifras modestas, porque, claro, 26 millóns de euros, se o comparamos con calquer outro sector, a verdade é que representa moi pouco, pero, sin embargo, despois tamén este sector ten un nivel de resistencia, ou tivo un nivel de resistencia, non sei, de cara ao futuro, e tivo unha capacidade de permeabilidade e de flexibilidade que non tuveron outros sectores. E aí eu creo que un pouco está o noso reto. Perdonade ter expresado de forma tan atrapallada tantos números e tantas circunstancias, pero, bueno, máis ou menos eu creo que o diagnóstico pode estar feito, aínda que a prospectiva apenas sexan unhas liñas para comezar a falar. Moitas gracias. Bueno, con precisión matemática, o noso editor fixo unha descripción, un diagnóstico e unhas perspectivas de futuro sobre o sector que, como anunciei esta mañá, tratábase de que agora cada sector poida presentar un pouco o panorama, e ademais con propostas concretas. Podemos ter seguramente 5 minutos, ou 5 ou 10 minutos para poder algunha intervención.
para mí. Sí, sí, sí. A primeira, que quedou contestada, voy a preguntar, claro, que a causa fundamental da baixada das producións. Pero que queda reflexada na resposta que non hai acción. A ver, sí, sí. O tema da proxección do Goberno galego exterior é esta mañá moi unha declaración toda esta imposta, no sentido de que, en fin, parece que o tema non vai mellor, tal e cual. Falou incluso de proxecto galego e das unidades de plataforma nacional. Eu, por unha circunstancia persoal, pois, discrepar radicalmente desa postura. Eu viví na experiencia persoal unha cuestión da organización. Eu fui bastante proxectos galegos. A primeira vez que non tenía non precisamente o origen do que definaba a xente común. Era onde estaban os libros dos días antes, e meses antes, se lle habían mandado de las instituciones. E a veces tiña respostas ao lamentable para que, bueno, que quixera que o paquete sempre estaba así. Isto é literal. Entón, eu, o Centro Galego poida servir para eso, que estén servindo. O que poida servir no futuro, recursos técnicos, gustaría que fuera así, pero bueno, lamento que mi experiencia trasnochada, eu a deixo quedar. Despois, sobre o tema das librerías, de acordo con que se pagan reduccións. O precio que, por exemplo, abrir unha librería é un reto completamente de erótica. A experiencia propia o demostra. Pero eso intenta llevar unha cosa para allá, o precio. O precio puede decir, a mí é muchísimo opinión de todo. En moitos casos está francamente sobrepasado para o común. Yo é unha resposta vaga, yo é unha resposta axeitada, de conveniencia para querer implicar que se dé con. Eu penso que non é, eu penso que é real. Bueno, te digo unha cousa máis, pero non quero máis. A ver, plantea cousas, cuestións moi relevantes. A primeira, a causa da diminución do volumen, a primeira, o proceso de hibridación. É dicir, baixan todos os libros impresos porque aumenta a edición de libros digitais. Eso é certo, porque hai sectores ou tipos da edición que xa non se imprimen, é dicir, non se imprimen teses de doutoramento, prácticamente, ou non se comercializan textos xurídicos no conxunto do sector español, pois en Galicia eso, na edición, por exemplo, institucional, tuvo moita importancia. Indudablemente, a falta de apoio público, os alicientes, teñen o seu valor que non vou a negar. É dicir, precisamente, fenómenos como que os anos récord de edición galega sean os anos 2007 ou ano 2009, cando había unhas axudas, sobre todo para a dotación de bibliotecas maiores que as actuais, pois pode ser tamén entendido así. Pero depois hai outra cuestión, é dicir, que a mí me parece fundamental, é o papel que ten o sector educativo. Este é un sector que depende moito de que exista ou non exista a implantación de novos currículos, que son os que moitas veces incrementan as cifras de edición. A segunda cuestión que planteou sobre o tema das librerías, estou totalmente de acordo con vostede, pero o prezo non depende das librerías. O prezo do libro é un prezo fixo determinado polos editores, e os editores europeos, coa excepción do Reino Unido, que se anticiparon nesta cuestión o Brexit, creímos todos na política do prezo fixo. É dicir, que o prezo fose determinado polo editor e que a competencia se producise non no produto, senón, digamos, na visibilización do produto. Ese é o espírito que defendeu o sector ao redor da política do prezo fixo, que é certo,
unha das grandes niveis de temas de debate do sector a nivel internacional e do sector tamén español. É dicir, se esa política que se veu facendo nas últimas 3 décadas de prezo fixo nun momento de hibridación como o actual e nun momento onde un axente con afán monopolístico como ten Amazon ten sentido ou non ten sentido. E despois, en canto a cuestión dos centros galegos, polo que eu sei como editor e polas compras que a miña editorial, que ten unha certa participación no mercado, non hai compras sistemáticas nunca de libros para esos centros. Non hai nunca. Hai veces que é certo que se nos teñen comprado por parte da Secretaría Xeral de Política Lingüística 80 exemplares que se enviarán de determinados títulos. Eu creo que se houvese unha oficina do libro galego no mundo, no que houvese, digamos, unha participación privada e pública ao mesmo tempo, que sí que se podería coordinar perfectamente, porque moitos dos profesores e dos docentes ou dos lectores ou desos centros son axentes de galaización extraordinarios e poderían contribuir con figuras como os scouts, que saben que son os que se utilizan a nivel internacional para promover a venta de dereitos, pois moitas veces, se temos a Jairo Cadilla, que é profesor en Serbia, pois probablemente pode servir para dar a coñecer a literatura galega aos editores serbios. Por poñer un caso, poderíamos facelo en Xapón ou en calquera outro sitio. A ver, a da oficina está feita moitas veces. E dígolle unha cousa, é dicir, cando redactamos os redactores da lei do libro do ano 2004, no documento aprobado en plenario por todos os redactores e os grupos parlamentarios aparecía a creación do Instituto Galego Rosalía de Castro. Foi para conseguir, no goberno bipartito, a conselleira de Cultura, Ángela Bugallo, para conseguir o apoio del Partido Popular e non desvincularse do consenso dunha lei que fora redactada no último goberno Fraga, aceptou no trámite de ponencia da lei retirar a creación do Instituto Rosalía de Castro. Así se escribe a historia de Galicia moitas veces con esas cousas. Si cada se tería creado por lei e non tería funcionado nunca como algunhas outras figuras da lei. Eu creo que é indispensable a creación dun organismo deste tipo. Tamén se ten barallado en algún momento a creación dunha Cámara do Libro Galego que serviría tamén quizáis máis en un plano comercial para este tipo de traballo, pero sí algo. Hai unha oficina en Irlanda que funciona de forma extraordinaria, promovendo os autores irlandeses e, sobre todo, considerando de que o noso patrimonio literario, o noso patrimonio editorial probablemente é das cuestións que máis poden interesar no mundo. É dicir, pensemos que a edición e o sector da edición islandés é moitísimo máis poderoso que o noso en unha cultura con 300.000 persoas. Pero os narradores irlandeses son máis coñecidos que os nosos a nivel internacional. Hola, boa tarde. Vamos a ver, efectivamente comentaches que o sector da distribución é clave. Aí está, digamos, o negocio, non? Comentaches efectivamente que os medios americanos pois teñen moito máis poder, non, para controlar ese negocio. Pero tomando como referencia o mundo do cine, a industria do cine, sí que coñezo pois a incapacidade, por exemplo, do cine en España para facer grandes producións, pero os medios americanos son moi hábiles e financian películas españolas.
E, desa maneira, pois, tamén se consigue unha maior distribución deses produtos. Na tua experiencia, houbo algún intento por parte do sector editorial en Galicia, sexa Xerais, sexa Galaxia, de atopar alianzas con outras editoriais lusófonas, americanas, para intentar facer un grupo de distribución forte? No libro impreso, a verdade que falei moi atrapalladamente, non citei algunhas cuestións que son importantes. Hoxe en Galicia contamos coa empresa de distribución de libros impresos máis importante do norte da península, de Madrid para arriba, que é a Distribución Sarnolla de Ponte Caldelas, onde traballan máis de 150 persoas e probablemente teñen a distribuidora de libro físico máis importante que hai no norte de España, probablemente máis importante que todas as da Comunidade de Madrid. E iso está facilitando contar con unha empresa de distribución dese carácter, unha maior permeabilidade da edición en galego, que é unha das causas que temos que ser capaces de coñecer. Esa empresa está sendo, que é a súa vez, que é a que promove as franquicias das librerías Nobel, están tratando de encontrar un modelo de distribución que permita tamén a distribución baixo demanda da que eu antes me facía referencia. É dicir, que pode haber experiencias interesantes de distribución de libro físico. Con respecto ao papel dos monopolios da distribución norteamericana, onde están os libros de Xerais, onde están os libros da editorial Galaxia, tanto os libros físicos como os libros electrónicos, por suposto que recoñecen que a nosa lingua é para eles unha fronteira. E estas multinacionais, por exemplo, Amazon, cando comproba que hai un libro físico, un libro impreso, que non ten o seu correlato no soporte digital, ten unhas vendas interesantes, inmediatamente nos emite unha alerta e unha solicitude de edición electrónica. É dicir, eu non teño dúbida que esas multinacionais van a contar con o noso mercado, sempre que nos teñamos vontade de serlo. Eso, para min, é unha cuestión fundamental. O problema que ten Amazon non é só a edición galega, é que, claro, que un operador que controla o 70% dun mercado, pois pode impoñer a cuestión do prezo e da propia oferta, non? Ou do propio tipo de oferta. E despois, con respecto á posibilidade ou non de que diversas alianzas do sector en Galicia organicen un modelo de distribución, a mí me parece, no ámbito da edición, que é algo moi difícil. Moi difícil por diversas razóns, pola composición das empresas. Xerais mesmo forma parte dun grupo multinacional francés, que é o segundo grupo internacional do mundo, que é a Hachette, e que probablemente ten unha distribución internacional, pero o que non ten é un público suficiente. Unha pregunta, e cerramos para dar paso a seguinte intervención. Nas contas estas, o papel dos concellos e das diputacións, por exemplo, no fomento dos libros, non? Se axudan as editoriais, se encargan libros, que non acabas de expresar unha das grandes posibilidades que temos. A lectura, na revolución lectora, os poderes públicos a todos lles teñen responsabilidade na lectura. É dicir, non é unha cousa só da Xunta, non? É dicir, calquera concello, mantendo a súa biblioteca e, sobre todo, as deputacións coas posibilidades que teñen de apoio á creación autoral, sobre todo, teñen moitísimas posibilidades. Afortunadamente,
A Deputación da Coruña, por exemplo, na actualidade, ten un programa de apoio á creación autoral moi interesante, non? Que é unha das novidades do novo equipo. E probablemente poderían as outras deputacións tomar conta desa cuestión e, sobre todo, a rede municipal. Ben, seguro que hai oportunidade de falar así entre nós nos corredores, onde sexa, pero non queremos romper o ritmo que levamos de intervencións e agora tócalle o turno ás tecnoloxías da comunicación dende a información e as industrias da información, xa non só do libro, ao profesor Pousa. Por tanto, moitas grazas ao noso editor.